tu cociñando conciencia. Non, non arrastes de canle. Hoxe non vai haber nin música, nin sons, nin baile. Hoxe vou vos murmurar a modiño, para que quededes quedos, moi quedos, pero atentos, moi atentos a esta explicación na que pasar o ferro e cociñar os alimentos do xeito máis sinxelo e saudável posible pode levarse a cabo empregando o mesmo elemento do que ollo. Temos que ter moito cuidado porque pode queimarnos. Ollade. Non hai brincadeira ninguna, así que se queredes saber de que vai o conto, dadelle, porque comezamos. Benvidos todos e todas de novo a Cociñando Conciencia, nesta que é a receta número 25a receita da canle, na que imos afondar nas cuestións científicas que se atopan, que se esconden nesta técnica culinaria da cocción ao vapor, tan sinxela, tan eficiente energéticamente, tan segura en comparativa con a cocción coa panela a presión, deixo-vos lembranza cando falamos dela, é tan saudável, é tan sinxela. Por que? Porque empregamos unha panela, tedes aí, podedes ollar as partes da panela, unha panela sinxela, unha vaporeira, eficiente energéticamente porque é un método de cocción húmido onde o alimento non está en contacto ou sumersido, contacto directo ou sumersido coa auga, a diferenza da cocción cando cocemos ou fervemos os alimentos ou na panela a presión, é 6 veces maior a eficiencia energética que podemos acadar coa cocción a vapor con respecto a estes outros métodos de cocción húmidos. É dicir, aproveitamos mellor a enerxía calorífica. Os outros métodos de cocción secos xa estarían falando dun asado no forno, dun asado na grella ou dunha fritura, xa non só a que sumersimos as patacas fritidas no aceite, senón tamén a que empregamos por contacto directo cun pouco de graxa, aceite ou óleo do bife, filé de peixe, de carne ou de polo sobre a superficie da tixola ou da frixideira. Iso é a diferenza entre ambos dous. A eficiencia energética con respecto aos secos non a coñezo. E despois, o punto máis importante, que é o método de cocción máis saudável. Máis saudável porque, por un lado, permítenos acadar a temperatura suficiente para o tratamento térmico seguro dende o punto de vista da seguridade alimentaria, para evitar posibles intoxicacións ou enfermidades de transmisión alimentaria, porque nos garante que o alimento no seu interior acada 60 graus Celsius. O vapor que se vai xerar na vaporeira vai a ter a mesma temperatura que a que acada a auga cando consigue evaporarse, xerar o vapor, que sabemos que a nivel do mar é unha atmósfera de presión. Se non modificamos, nin engadimos sal, unha pitadiña, ou estamos a presións máis elevadas, por exemplo, na cima dunha montaña ou semellante, sempre será 100 graus. E despois, dende o punto de vista nutricional, é unha técnica que, por un lado, non é moi agresiva, como si o é, por exemplo, o cociñado coa panela a presión, que modifica moito tanto os componentes nutricionais como a propia estrutura ou textura ou morfoloxía dos alimentos, senón que tamén é unha técnica que nos vai a impedir perder moita cantidade de nutrientes máis termolábiles, é dicir, aqueles que se ven máis afectados na súa estructura e despois en como son asimilados polo noso organismo, é dicir, a súa biodisponibilidade, como
máis coñecido deles é o caso da vitamina C, que sabemos que cando cocemos ou fervemos un alimento, xa non digo cando o poñemos na panela a presión, perdemos case toda, por non dicir toda, a vitamina C nesa auga de cocción, cousa que na cocción ao vapor pérdese moita menos. O porcentaxe é, non digo case a metade, pero por aí andará aí. Se perdemos o 100% na cocción, cocendo, fervendo, pois na cocción ao vapor perdemos un 50%, 60%, 70%, por aí andarán os porcentaxes. É importante, por que? Porque nos vai aportar, por exemplo, os que máis empregamos cando cociñamos coa cocción ao vapor, que son os vegetais, eu que sei, pois decir algúns, a cenoura, as beterragas, as ervillas ou as patacas, ou mesmo as carnes ou os pescados que poden conter diferentes contidos desta vitamina C, perderanse menos se as cociñamos ao vapor. E, portanto, ademais de máis digeribles e máis seguros, tamén serán moito máis potentes a nivel nutricional que nos outros casos. E, despois, é unha técnica que tamén, nalgúns casos, a nivel nutricional, como poden ser certos vegetais como o brócoli, e subín algúns estudos, pode potenciar, concentrar certos compostos bioactivos, é dicir, que vanos a inxerilos, vanos a proporcionar, a xerar no noso organismo efectos beneficiosos, e, nalgúns casos, como en certos peixes, ata pode disminuirse ou reducirse o contido de certas toxinas nos mesmos. É unha técnica que non é recente. De feito, datanse as primeiras vaporeiras, por dicirlo así, porque se atoparon como restos, vestixios, do que hoxe poderíamos coñecer como as típicas vaporeiras de bambú, non? Onde se fan os dim sum, estes pasteliños típicos xaponeses cociñados ao vapor, datados na rexión do Xapón, hai 5.000 anos antes de Cristo, é dicir, como 7.000 anos que levamos os seres humanos cociñando os alimentos, tratando térmicamente os alimentos, empregando o vapor. Ben, e dendo punto de vista científico, que é o que levoume a facer este vídeo, a cocción ao vapor ten moito que ver coa física, porque permítenos observar os tres xeitos ou as tres formas que existen na física de transferencia da calor. E isto, se permitidesmo, ímolo explicar a través das tres partes que consta unha vaporeira. Ben, na primeira parte, que é unha panela normal, unha ola ou pota normal, é onde ocorre a evaporación da auga. É dicir, isto ponse nunha fonte, nun fogón, non? Nunha fonte de quencemento, quence esa auga a esa atmósfera de presión, chega aos 100 graus, prodúcese a cada seu punto ou ponto de ebullición, e evapora esa auga e comeza a xerarse ese vapor. Ben, sobre esta panela ou esta pota, atopas a segunda parte da panela ou da porta de cocción a vapor, que vedes que é unha parte que ten unha superficie de metal, aceiro ou semellante, toda chea de oquiños, buracos, furadiños, como queirades chamalo, que permitirá o paso do vapor a través deles, e onde disporemos, non sei, sobre eles, os alimentos que queiramos cociñar ao vapor. Hai que dicir que é importante que a primeira panela ou parte da panela ou pota deberá estar cuberta por unha cantidade de auga que non permita que se sobrepase, rebase ou que os alimentos que están nesta segunda parte queden sumersidos ou en contacto con esa auga. Isto é importante que o teñades en conta. Esa auga que podedes poñer aquí, nesta parte da panela da cocción ao vapor,
Pódese, para darlle arume aos alimentos, engadírselle algunha herba aromática, como o romeo, como o louro, semellantes, que daralle ese arume particular. A través do vapor iráse transmitindo. Pois ben, nesta, entre ambas as dúas partes, vai ocorrer a primeira forma de transferencia de calor, que é a convección, que é a transferencia de calor dende un líquido ata unha superficie, que neste caso sería a superficie metálica ou de aceiro onde están os alimentos. É como se transfire a través do vapor, que terá a mesma temperatura que a da auga, como explicamos anteriormente. É sobre a superficie da segunda parte é onde observaremos o segundo xeito, a segunda forma de transferencia da calor, que é a conducción, que é a transferencia de calor entre corpos que están a diferente temperatura. Por que? Porque o alimento que poñamos nesta superficie non estará a mesma temperatura que a superficie a que chegará o calor do vapor. Entón, producirase o fenómeno da conducción, transferencia de calor entre corpos a diferente temperatura. E o seguinte, grazas á tampa que fecha a panela, créase un espazo onde está o vapor ascendendo dende a primeira parte ata a tampa, a través dos oquiños da segunda, atravesando o alimento, que encende o alimento, e tamén o que encerá non só por subida ou por ascenso, senón tamén pola efecto da radiación, que é a terceira forma ou xeito de transferencia da calor, a propagación desa enerxía calorífica a través do espazo xerado pola tampa, que fecha o espazo e permite que ese calor do vapor se concentre sobre os alimentos e ande atravesándoos continuamente e favorecendo o seu quencemento total, que chegue ata esa temperatura límite e de seguranza que temos para que o alimento sexa seguro e podámoslo comer sen ningún problema. E tamén é responsable de que, no caso das tampas de vidro, como é esta, de que teña lugar a condensación dese vapor para dar lugar de novo, fechando o ciclo, a un estado líquido que se observará como gotiñas sobre a tampa, que poderán caer sobre o alimento, cousa que os xaponeses foron moito máis inteligentes e observaron que no bambú non ocorre, porque a tampa do bambú é quen de absorber esa humidade producida pola condensación do vapor, esas gotiñas de auga, e evitar que caian sobre os alimentos. E logo, nada, por curiosidade, decirvos que Mami Lois, isto ten máis anos que aquí servidora que vos fala, cando mercou unha das moitas panelas que ten, pois veulle, dixo que lle veu, este dispositivo, que é un adaptador, que permite que se poida poñer en calquera panela, vedes, porque está separado este aro. Se queremos, por exemplo, imaginaros que non tivera eu esta parte da miña panela de cocción a vapor, pois eu collería, isto fora unha panela, unha pota calquera, poño o aro, e enriba del vedes, tamén ten o dispositivo este con uns furadiños para permitir o paso de vapor, que encaixa perfectamente e nos permite transformar esta panela ou pota nunha panela ou pota de cocción ao vapor. Sinxelo, non? Pois iso. E nada máis, ata aquí un pouco a ciencia do que acontece cando cociñamos ao vapor. Ted en conta que os tempos da cocción ao vapor dependerán do tipo de alimento que estades a cociñar, pero sobre todo do que ven sendo a súa da súa densidade, da súa forma, se son fatías ou bifes
máis alongados, requerirá menos tempo. Se son cousas como anacos máis trapezoidais, requerirá máis tempo. E nisto ten que ver o grosor, non? O tamaño desa peza. Fatías finas tardarán menos tempo, e anacos máis grandes, máis gordos, tardarán máis tempo en acadar esa temperatura, en chegar a ese punto de cocción óptimo, aínda que haxa xente que pois queira os alimentos un pouco máis ao dente, non, que lle chaman os italianos, ou un pouco máis crus, e outros que queiran alimentos un pouco máis cociñados. Canto máis tempo deixedes, máis vos vai modificar a textura, é dicir, máis tempo de cocción a vapor, pasando de 20 minutos, unha pataca, unha beterraba ou unha ervilla, máis macía, máis moliña vai quedar. E que se deixades con menos minutos, que soen ser, iso, o dim sum está entre 25 e 30, entre 5, 10, 20, 15 e 20, andan por aí os vegetais e os filetes de peixe ou de ave ou de carne. E nada, así sería en resumo todo o que vos quería contar da cocción ao vapor. E para rematar, explicar un pouco o contexto desa introdución tan diferente que, de algún xeito, comparte tamén explicación con esta parte da técnica de cocción ao vapor. Porque pasar o ferro, o que estamos facendo cando lle aplicamos vapor aos tecidos ou ás roupas, é favorecer que as estructuras dos tecidos e as roupas perdan a súa estructura, entón consigamos alisalos e quitar as enrugas. E ese vapor, canto máis presión teña, máis perigoso vai ser, porque máis forte será, así o vistes na introdución do vídeo, ainda que eu de nena, de cativa, de menina, tiña un mamilois, eu tamén fedellaba no asunto, pero era mamilois a que traballaba con ela, o que nós chamamos en castelán, en español, un centro de planchado, consta dunha caldeira que somete a auga a unha presión moi elevada, a partir de 5 bares ou máis. Eu acho que a primeira que tiñamos chegaba ata 20 bares, era moi perigosa. De feito, un día case nos estoupou e case saiu voando pola xanela. A maior presión, o vapor sairá con maior temperatura, a 5 bares sai a 150 graus de temperatura, e isto recórdame sempre, ou lembrome sempre, porque eu, cando era menina, cativa, tiña unha tábua ou unha bancada onde pasaba o ferro, que tiña un sistema de ventilación que se accionaba por medio dun pedal. Entón, cando eu pasaba o ferro, lle daba o botón do vapor, ademais de ser moito máis sinxelo para anchar calquer tipo de tecido de roupa, porque desaparecía calquera enruga ou calquer cousa que puidera raya ou calquera cousa que aparecera ali, ao accionar o sistema de ventilación non viña ese vapor quente cara a min. Cousa que, se nos ocorre agora, que non dispoñemos, por desgraza, desa bancada ou desa tábua, é calor cara a nós por ser un vapor xerado a moita presión. Pois tamén son perigosas as panelas de presión, e tamén tedes que ter, como vos dixen, moito cuidadiño cando traballedes con as vaporeiras, cando retiredes a tampa, porque o vapor está a unha temperatura menor que o da ou do ferro de pasar, pero sigue estando a 100 graus Celsius. Entón, tede sempre moito cuidadiño e moito olliño coas cousas que facedes. E nada, ata aquí o vídeo por hoxe, moitísimas gracias por chegar ata aquí, obrigada, dadelle ao matapiollos para enriba se vos gustou, xa sabedes, suscribidevos se ainda non estades suscritos, compartide co mundo para que o coñecemento chegue ao maior número de persoas posible, dadelle o sinal ou a campainha por se queredes estar ao pendente novos vídeos que irei publicando, e nada máis, deixo vos aperta forte, vémonos no seguinte e calor a todos.